Claro. Nun país de xente amable, moi pretiño destas terras, vivían en casa de aldea don Latín e dona Grecia. Un día do mes de maio, en mañá de neboeiro, naceulles unha meniña que chamaron Gaia Ecia. A nena ulía e xogaba entre soutos e carballos. Enredaba no camiño vendo voar os paxaros. Mais, na súa mocidade, cousas raras lle pasaban. Botou corpo de muller, pero a lingua non lle medraba. Que poderemos facer? Preguntábanse os seus pais. Coa lingua tan pequeniña non vai ser quen de falar. Entre tanto desacougo, a nena palidecía e entrábanlle febres altas e de pena non comía. Os seus pais, moi preocupados, chamaron polo doutor, unha eminencia de zona na bisbarra era o mellor. Esta pobre Gaia Ecia ten a lingua un pouco enferma. Entroulle un virus na gorxa por falar en lingua allea. Se só fala en castelán, a súa lingua non medra. E como podemos facer para curar este mal? Fareille unha sopa quente e un caldo ben natural. Terémola sempre abrigada e que non lle dea o sol. Dareille uns baños quentiños para que estea mellor. Ai, don Latín, dona. señores, que por non falarlle en galego á nena, a súa lingua non medra. A saber das andoriñas, das landras e mais dos carballos. Conservar a nosa fala para que sexa duradeira. Así medrará a lingua e rematará a doenza. Falarlle en galego á nena? Mais vostede toleou e logo que lle van dicir se un día marcha a Madrid? Ai, señor don Latín, pensei que era máis espabilado. Eu son un bo doutor e estudei en Santiago, en Vigo, Coruña e Ourense teñen universidade, e tamén hai madrileños que estudan nesta cidade. A lingua dos nosos pais ha de ser a que mamemos. Un dos máis ricos do mundo presume de ser galego. Fálenlle en galego á nena e presuman do que teñen. Unha fermosa rapaza, cun falar doce e galego. Tal vez se nos dá un xarope ou algún remedio caseiro. Fáganme caso, señoras, e traian aos seus amigos, que lle dean á nena alentos e a traten con moito mimo. O doutor marchou seguro do seu remedio. Os pais quedaban na casa asombrados e con medo. Ai, miña filla querida, co que ela gosta das letras, non ha poder ir á escola e todos se van rir dela. En canto seus pais marcharon, Gallaecia descansaba. A nena quedou dormida e deste xeito soñaba. Gallaecia, ei, Gallaecia, non esteas preocupada. Somos as letras galegas, as túas amigas da casa. Ven xogar á nosa beira, cantar, rir e andar de brincadeira. Anímate, Gallaecia, veña, érguete e baixa da cama. Sí que me gustaría usar nuestra lengua amada, pero a mí no me la hablan y no estoy acostumbrada. Falar coma nós é doado, Non deixa as nós na casa. Con dous as de letra damos a festa E a los viños e alimentos. Eu son xa letra B. E dou mil bicos nun momento. Con nós as da letra M. E as mimiños acentos. Olla como somos nós. F. De felicidade. Ou nós, que somos o P. Pacíficas pombas a voar en libertade. Nós, as do L, con ledicia loitarás pola verdade. A nós chámanos N porque estamos namoradas. Nós somos o U de unidade. E xogamos ás agochadas. Eu, como son o máis forte, serei a que bote as sortes. Pelo gato, 24, unha, dúas, tres e catro. Nós somos o C, De conto e cantiga, de todas. As máis divertidas. Canta comigo, veña sen medo. E agora, miña neniña, eu que son a túa nai, xuntareime as letras amigas, as letras do teu fogar. Eu serei a letra primeira, eu farei de letra A, o A que será o teu acougo, M da túa mamá. Eu serei O dos teus ollos, R que te axude a remar, e navegarás polo mundo, orgullosa do teu falar.